tiramos unha canica por cada unha destas rampas, por cal credes que irá máis rápido? Cal chegará antes? Ti? Ciclónica. Se deixemos que é unha canica, se tiramos depende da velocidade inicial que le comuniques, pero se la deixas caer sin velocidade inicial, vai máis rápido por a ciclónica. Correcto. Se facemos a proba, temos aquí as tres canicas que tiramos, chega antes esta. Que bonito. Este porque esta primeira rampa non pilla suficiente potencia, vai recta, por eso chega a unha velocidade estándar. Esta pilla moita potencia, xa que é unha rampa moi vertical, pero ao chegar aquí choca e queda un espazo moi recto, polo que xa non permite pasar, e aquí pilla suficiente potencia e despois ten unha rampa suficientemente longa para que poida acelerar, e así é a que máis rápido chega.